Un remexido de propostas de pouco valor. Con estas palabras referíase o voceiro do Bloque Nacionalista Galego Ramiro Ubiña ao documento orzamentario presentado polo goberno de Nos Pobra. Para el, este non é o momento de sacar adiante o presuposto, a escasos 3 meses para o remate do ano. Non irían, de feito, ao pleno de setembro e se levarían a outubro, supoñemos que a un pleno extraordinario. Implica isto que cos períodos de alegacións e as posibles alegacións que se presenten non vai estar acabado antes de novembro ou de decembro. E, polo tanto, imposibilidade de executar dentro do marco de 2017 calquera das obras que ali se recollan. Os nacionalistas sinalan ademais que de aprobarse este documento orzamentario volvería a repetirse a situación vivida o ano pasado, no que foi imposible poder executar boa parte das actuacións. Debemos insistir en que partes das obras que se recollen agora en este orzamento de 2017 xa estuveron no 2016, non se executaron, causaron un remanente de tesourería e volvería a pasar o mesmo agora en 2017 se volvemos a meter as mesmas obras nas mesmas condicións e ca mesma escaseza de tempo. Ademais, botan en falla parte dos compromisos que o equipo de goberno adquiriu xa con eles para sacar adiante os orzamentos de 2016 e que aínda non se levaron a cabo. Por esta razón instan o Executivo a continuar cos presupostos prorrogados como até o de agora e traballar xa no deseño dos do ano que ven.